Gracias, presidente. Señor conselleiro, eu lamento que vostede diga que a iniciativa parte de premisas falsas, porque, polo tanto, a eses profesionais aos que vostede saudou dende aquí, está dicíndolles vostede que minten. Son, precisamente, os profesionais os que denuncian que a situación é totalmente insostible. Non o está a inventar En Marea. E mire, non o traemos aquí porque non teñamos nada máis que facer. Vostede falaba, parece que agora é necesario sacar o tema de Ourense. Bueno, o tema de Ourense é que hai un problema de colapso que se mantén no tempo e hai un problema gravísimo de xestión sanitaria. Non o traemos porque nos apeteza, o traemos porque hai unha denuncia na Fiscalía dos profesionais sanitarios que din que non se pode atender a xente nestas condicións. E, por favor, eu nese marco, nestas circunstancias de gravidade, pediríalle que se centrase na interpelación e nas cuestións que eu lle plantei, porque son moi importantes. Vostede di que agora se tomaron medidas dende un informe do ano 2015 e que se teñen os pacientes nunha sala. Eu dígolle que trasladar os pacientes dun pasillo, acumulalos nunha sala, non é unha situación que resolva absolutamente nada. Non hai dignidade en estar pegado a outro paciente, vomitando, orinando, defecando, pegado a outro paciente nesas condicións. Os profesionais de sanidade, dígollo de verdade, é que nos decían na xuntanza, non só nesa, en todas, que hai un desprezo, que se sinten desprezados, que fan continuamente reclamacións por esta circunstancia e o motivo da súa ausencia, da súa non querer escoitar estas queixas foi precisamente que recurrisen á Fiscalía. Nos din que para eles, como profesionais sanitarios, e eu dígolle de verdade porque seino, porque traballei en urxencias, señor Almuíña, é doloroso atender nesas condicións a persoas que poderían ser eles mesmos, que poderían ser os seus pais, que poderían ser a súa familia. Non se pode atender a persoas nestas condicións. Da igual que vostede os saque dun pasillo e os meta nunha sala. As condicións non son adecuadas. E se a vostede lle parece que o tempo que pasan ali é correcto e adecuado, me gustaría, por favor, que me trasladase aquí canto cree vostede, como conselleiro de Sanidade e, por lo tanto, responsable desta situación, que é aceptable que unha persoa agarde nunha sala por unha cama. 24 horas, 12 horas, 48... Canto tempo pode agardar unha persoa cunha neumonía, unha persoa nunha situación complicada a nivel cardíaco? Canto pode agardar unha persoa anciana, maior, pegada a outro paciente cunha enfermedade infecciosa nunha sala? Dígamo, por favor, de verdade. Estaría ben saber o seu criterio. Gustaríame tamén que respostase dos datos de reingreso, porque en ocasións vostedes trasladan que non temos razón. Polo menos trasládenos os datos oficiais e sabremos se de verdade estamos errados e erradas tamén os profesionais sanitarios, ou son vostedes os que teñen razón ou non. Gustaríame que respostase a esa pregunta. E gustaríame realmente que nos dixese cal vai ser o balance de camas, porque hai un problema grave de xestión sanitaria. Cando vostede afirma que todas as camas están abertas, obviamente eso non é certo, e ao mesmo tempo nos di que é normal que se acumulen persoas sin pendientes de cama en urxencias, hai un problema de xestión grave. Díganos se con esa apertura da zona nova se vai a resolver o problema, se vai incrementar ou vai manterse prácticamente igual, porque o balance de camas vai a ser o mesmo. Non deu vostede o dato e se quere que avaliemos conforme a datos, por favor, prégolle que conteste. E sí que hai camas pechadas. Eu non é que mudásemos a opinión sobre como están as camas. Para min están pechadas. O trasladaba porque sabía que vostede non iba a dar o dato real se eu lle falo de camas pechadas. Hai unha planta que é esa que fixen referencia no Hospital de Piñor e me gustaría saber cal é o motivo para que non se abran. Tamén me gustaría saber cal é o motivo para que vostede fale de camas, de plantas que se abren de maneira puntual. E por que esas camas non están abertas de maneira continua dotándoos de profesionais? Porque hai un problema, señora Almuíña. Se isto fose unha cuestión de un día, dunha saturación dun día, poderíamos entendelo. O problema é que esta situación é xa prácticamente crónica e que cando nos trasladan este berro de desesperación os profesionais, cando acuden á Fiscalía, é porque realmente consideran que non están a dar toda a atención sanitaria ou toda a calidade asistencial que deberían. E, por favor, faga
faga un favor aos profesionais sanitarios e fáganos un favor a todas e a todos. Cese a xerente do Hospital de Ourense. Llo pedimos no seu momento. Mire, non só pola súa mala xestión non se pode ter persoas acumuladas nunha sala cando hai camas pechadas, senón tamén pola falla de planificación, pola ausencia de diálogo cos traballadores. Sabe vostede, ademais, que hai interpostas incluso denuncias por vulneración dos dereitos sindicais dos traballadores e traballadoras. Por favor, non se pode seguir así. Se vostede se considera máis responsable que a xerente actual e ante esta situación e ante o reclamo dos traballadores debería tomar medidas. E pídollo de verdade e pídollo que vaya vostede a falar con eses profesionais, porque non é capricho, remato xa, trasladar esta cuestión aquí, simplemente están nunha situación desesperada. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora Solla.